Ola, son Mario, son comunicador, publicista e supoño que creador de contido no meu canal Ola, son Mario. Bom, no meu canal intento tratar así cousas de cultura gallega e así, porque foi o que me tocou aleatoriamente experimentar e vivir como primeira vivenza e así. E tamén me gusta reaccionar a produtos culturais que me parecen así un pouco, entre aspas, así, cuestionáveis. O meu canal resumiríao como extremista, galleguista, radical. Como podo dicilo? Agora dixo ben, agora vai boa. O meu canal conéctase naturalmente coa lusofonía porque falo portugués de Gallaesia, a pesar de que moita xente da lusofonía pois non sabe ni que existamos. A ver se non me ve que era o chollo este do micrófono. Dixo agora, merda. Portugués de Gallaesia ou... merda, espera, bueno, leia. A lusofonía trae naturalmente moito tráfico ao meu canal polo volume de poboación lusófono. Fixen varias colaboracións con creadores de contido de outros países lusófonos e foi unha bomba de interacción e de visualizacións pola propia curiosidade que a nosa forma de falar portugués que xera nesta xente. Que falamos galego, portugués de Gallaesia, non portuñol. É que o de vocalizar non é o meu, O galego é obviamente monetizável, xa non só por todo o volume de visitas que a lusofonía xera, senón por todas as oportunidades colaterais que isto trae. Que é un pouco... é que quedar super... non sei. O galego é o noso elemento cultural diferencial case sen explotar dentro da lusofonía. A lusofonía conéctanos co mundo. Yeah! A ver, a verdade é que isto levou un traballo, o sea, insultantemente largo.